Falando ao xeito, unha conversa entre bambolinas. Os grandes festivais de música en Galiza teñen unha programación onde a paridade adoita estar lonxe da igualdade, onde a música galega vese afastada moitas veces por bandas de fora ou onde o galego é un idioma vehicular en poucos casos para desfrutar destes espazos de ocio. Pero sendo a excepción que confirma toda a regra, rompendo todas as estatísticas das que falo, Fillas de Casandra encheron cartaces, percorreron todos os festivais de Galiza, saíron fora como embaixadoras da nosa música e colaboraron con artistas increíbles en 2 anos de voraxine terrible, imparable. Atopeime con María nun contexto similar a este en abril de 2023, estamos no 2025. Chamaronme para entrevistalas xunto con Mondra, Grande Amor, e creo que falábamos de emerxencia, de industria musical, dende o lugar de emprender. Había un disco Acrópole recén estreado, creo que acababa de sair Puñeta con Mondra, e bueno, creo que nin elas mesmas imaginaban todo o que iba a vir despois dese 2023. E eu pregúntome que cambiou dende entón, como todo eso vivido moldeou as súas persoas, como vivenciaron todo o proceso. E para iso quero que lle deades un forte aplauso a María Soa de Fillas de Casandra. Moitas grazas. Hola, María. Que emoción. Sí, que ben que esteas aquí, grazas. Igualmente. Que cambiou dende entón? Que cambiou dende este momento que nos vimos en Pontevedra e con un Acrópole recén estreado? Pois aprendimos a decir que non. Vou a poñer isto como primeira cousa. Que interesante. Que ben. Pero bueno, é que realmente hai moitas cousas que siguen iguais e iso é moi importante porque temos a mesma ilusión. O que pasa que con moita máis experiencia que a verdade tamén en moitas ocasións a través de bofetones enormes. Pásame. Sí. Sinto-me identificada. E de sí, pois de lanzarte, de confiar, de facelo de xeito amable e de toparte pois con que ao mellor non eran as intencións que ti pensabas. Entonces, pois bueno, ademais da ilusión, ten que haber unha frialdade na toma de decisións, que por eso decía de decir que non. Sí, completamente. Atopámonos a última vez que nos vimos nun tren voltando de Madrid. Así es. Eu viña de tocar en Fitur, ti viñas de producir, se non me equivoco, o teu próximo EP, o vosso próximo EP. Eu creo que foi bastante honra a conversa que ali tivemos, a esta conversa entre bambolinas, que ben que sexa contigo, que ben que sexa neste espazo amigo da Morada, e que queremos darlle pues, un super agradecemento por abrirnos as portas hoxe. Coñecías este espazo, creo? Pois sí. Debido ao tempo non tiven a sorte de vir todas as veces que me gustaría todas as cousas que organizan, que é unha pasada, pero espero que este ano un pouquiño máis, sí. Así que aquí me teredes. Bueno, que hai daquela conversa dese tren que crees que podemos falar? Creo que falamos moito do punto no que estábamos cada unha. En que punto estades vos? En que punto estás ti? Pois eu creo que falamos nese momento tamén de como compaxinar estas dúas cousas das que falábamos antes, precisamente, de todo o traballo, de todo o esforzo, de como nos atopamos precisamente nese tren de cansancio, xa de decir, madre mía, tremendo, que viña con retraso, ademais, porque houbera temporal. Sí, bueno, un clásico. Sí. Madre mía. E como compaxinalo con toda a ilusión, porque en canto a conversa tornou en como está, sabes, como está Sheila Patricia facendo co seu proxecto, como está María, pois non Fillas e todo, se nos iluminaban tamén os ollos de decir, Dios, para isto. Sí, entonces, totalmente. É chulísimo. Totalmente. Tamén ás veces costame un pouco, cando estou unha voráxine de traballo, visualizar esa parte que ti dis de desfrute. Pareceme super bonito. E de feito, despois nun WhatsApp que nos mandábamos, dicíache que bueno, que douche agora tamén un agradecemento por recordarme, non? Como que un cando atopa as compañeiras síntese un pouco máis amparada, porque é un camiño bastante solitario, especialmente eu que traballo soa, son solista, é un camiño moi solitario. Como é traballar sendo dúas? Claro, é que precisamente ia che dicir isto, que cando eu xa non podo máis,
Está Sara, que Claro. pode. E cando que Sara... hoxe non puido vir, Non, porque ademais está terroríficamente no dentista. Ai, pobre. Sí. Así que Bueno. espero que vaya ben. Cosas que nos pasa a todas. Sí, e entonces pois eso, si ela de repente se cabrea con algo moitísimo, pois xa estou eu como para relajar. E así, pois, ao revés, coas partes boas, para decir, veña tía, mira, o sea, sal de onde ti estás agora para ver onde estamos. E ao mellor Claro. estamos en plena grabación como con cualquier detalle tontísimo, e a outra dende fora mirando diciendo, se te está yendo la flapa, o sea, ya está, que sí, que deixamos eso así, pero escoita como con un pouco de visión externa. Entonces é moi chulo ser Que dúas. ben, que bonito. Teño que contratar a alguén para que me faga así Home. de freno. E chámanos para charlar. María, Pero porfa, sí. venga a dicirme si está ben Home. ou non este Miva. grupo. Sí, Bueno, sí. que ben, que ben. Eu teño que confesarche que tendes algo actualmente que ás veces dame un pouco, non diría envexa, pero sí que é como un ideal meu, que traballas con un equipo de mulleres no escenario. Sodes un grupo de mulleres actualmente e quería preguntarche como é, que hai de diferente e como se conformou. Bueno, eu sei como se conformou, pero despois falaremos, pero como foi o engranaxe? Como engranastes e tamén eso de ser pois o proxecto de fillas de Cassandra e dúas persoas máis que se suman, non? Sí, sí. Pois é moi... o sea, creo que a parte máis bonita é a que non son capaz de explicar. Que por que me sinto así cando estou con todas elas e cando conformo un equipa de mulleres. Non sei por qué. O sea, sei por qué por moitas cousas que agora vamos a nomear, pero hai un sentimento, en última instancia, de comodidade absoluta e de sentir que xa non fan falta tantas palabras para que a outra persoa sepa o que me está pasando. Que bonito eso, eh? É bonito. Creo que sentidos vos identificadas. Un pouco, non? Entonces, pois sí, e lamentablemente creo que estamos educadas, que isto supoño que entrará despois tamén na conversa, pero en ser sumamente amables, escoitar por encima de falar e todas estas cousas. Entonces, traballar entre todas ao principio era un pouco como fala ti, non te preocupes, eu non quero tal. E unha vez que colles confianza e te atopas no sitio de podo falar e dicir a miña opinión e estar tranquila, é chulísimo. E ademais mirarnos e saber que estamos ali todas, que se te pasa algo, estou eu, Claro. eso é chulísimo. Que bonito, eh? Que bonito. Eu reivindico moito as mulleres músicas porque realmente creo que non che foi moi fácil atopar estes perfiles que buscabas porque é terrible, pero non hai estes perfiles de xente que o mellor poida tocar. A min chamoume Aldara de Ninjures para dicirme, ei, que fillas de Cassandra, que María dime que está buscando unha persoa e tal. E claro, e puxenme a pensar, realmente é difícil atopar unha persoa que sexa instrumentista, unha boa instrumentista, non? E que tuvera capacidades vocais, neste caso, non? Como que topar este lugar é difícil. O sea, non sei si tío o ves eso. Sabes o que eu penso? Que realmente é moi difícil atopalo. Nos homes tamén. O que pasa é que lle botan tanto morro e le asuda, claro, que entonces sempre dicen que sí. Seguro, eh? Claro, es como, sí, eu toco todo, canto Claro, todo, canto, aí van, canto, no sé para cómo, adiante. no sé si seré suficiente, ¿no? Entonces, está un pouco como esta dinámica, entonces creo que sí que hai moitísimas mulleres que poden facelo e que solamente hai que darlle como a confianza e o espazo. Sí, Pero realmente era como difícil atopar unha persoa en xeral como para a figura que estábamos buscando. Xa, sí que se dificultase, non? Eu veño agora tamén estiven no conservatorio dando unhas charlas e vi aí a xente nova, a xente que está coas súas carreiras prometedoras e a min personalmente non me queda máis que animar a xente a que realmente se lance. Como foi a túa experiencia? Ti de onde ves musicalmente? De cualquier lado, o sea, de todos e De onde ves? O sea, eu son pianista de profesión. Claro. Fixen todo o que xa podía ter feito co piano, pero sí que ao longo da miña carreira formei parte de moitos grupos moi variopintos, ou seja, desde Whisky Fuego, quero decirte, non te podes ni imaginar como era este grupo de jubilados que íbamos a salir a tocar blues, pois nun grupo de... Era divertido, era. En un grupo de reggae ou despois pois, con outras rapazas que se chaman Alicia e Julia, que formamos un trío e sí que foi a primeira vez que eu sentín esa sororidade como entre nós e de cantar como a voces, que é a miña paixón. Incluso por encima do piano, e direi isto solo aquí e logo lo negaré, pero sí,
E bueno, despois de todas estas cousas eu tiña o proxecto de María Soa coa miña banda, pero apareceu Sara, a capulla. Entonces, pues bueno, de repente toda a miña vida tornou un pouco en isto, e academia e todo. Como foi ese cambio de María Soa a Fillos de Casandra? Pois mira, ao principio sí que intentaba separar as dúas cousas, é dicir, mira, eu son María Soa e despois soy María con fillas. Pero chega a un punto de implicación que foi absolutamente imposible. Entonces simplemente pues puxen un pouco, o sea, ni sequera pues puxen, é o que eu fago en fillas, son eu tamén. O que pasa que nun contexto que me permite outras moitas cousas. Claro. Pero, bueno, pola miña conta, pois teño aí tamén os proxectos e todo. Tamén foi o cambio de lingua, que para min foi moi importante. Sí, eso gustame moito. Vin algún vídeo por aí vos falando que falaba dos neofalantes. Claro. E eso é chulo. Sí, pero todas as miñas cancións que eu tiña eran en castelán, entón como podo decidir agora? Imagínate que quero sacar algunha desas cancións. Sería para mí un conflicto, en realidad. Claro. Entón, bueno, estou aí tramitando, pero todo chegará. Que universo, eu tamén son neofalante, eu aí na adolescencia tive unha crise, empecé a falar galego, despois voltei. La mítica, despois, es que terrible, ¿no? Pero hai que animar, es que sí. E despois, bueno, como a vos, eu síntome moi identificada con vos. E tamén é certo que na música hai que facer esa traducción. A mí encantaríame sacar algún tema en castelán, pero como que hai que afianzar moi ben ese lugar, non? Sinto como que non atopo moi ben o momento de deixar de defender a causa da lingua, que creo que é moi importante. Estamos vivindo un momento terrible, é dicir, é o peor momento da nosa lingua. Como que se ten en valor, pero se fala menos. Efectivamente. Sí. É super triste. E digo, bueno, seguirei facendo música en galego porque é o que creo, é o que me náceme directamente. Sí. Pero hai algunha vez que, polo menos eu coa miña vertente de toda a Argentina e demais, pois tamén naceríame facer algo en castelán, non? Pero hai unha resistencia política, tanto na decisión de non facelo. Na raíz tamén hai, na fusión coa raíz que vos facedes, que tamén eu fago. Creo que tamén hai unha posición política, o mellor. No, por suposto, tú ti sabes que vamos a acabar na cárcere. Ti máis eu quero dicir, tal e como vai o mundo así encaminado, eu xa estou mentalizada, pero sí, hai que resistir. Bueno, a ver que tal este ano. Este ano voume botar a un lado porque dedícaselle as cantareiras, as letras galegas, os premios Martín Kodax da música tamén llos vamos dedicar ás cantareiras. E é un momento, creo que rico, bonito para sacar a nosa tradición adiante, pero bueno, creo que hai que atreverse, non? Hai unha cousa bonita que tamén pasou últimamente, que a pandeireta pasou a ser un instrumento máis. A pandeireta é un instrumento, sabédelo, non? Que non acompaña, sino que construe. É un instrumento a pandeireta, entón, claro, que moitas veces, claro, dende o lugar de resistencia que ten a xente que fai as recollidas, que alimenta, que preserva a nosa tradición, é o discurso completamente diferente que dende o lugar de pensar a pandeireta é un instrumento. Claro. É moi diferente, creo, non? Como fai, fillas, esa confluencia co tradidi? Pois mira, precisamente este ano, que sí que tamén salen como moitas iba a decir protestas, propuestas, propostas, pois con respecto ás cantareiras e tal. Realmente Sara sí que de pequena pois estaba no seu grupo de pandeireteiras e demais, pero tal vez porque non bebemos directamente desas coplas e pois non fomos a recoller, estamos intentando dar un pasiño para atrás co respeto de hai xente que o fixo increíble. Claro. Entonces, o xeito no que o facemos nós é como aproveitar todas esas ferramentas que a nós nos encantan, como é pois o sonido da pandeireta, os ritmos e o xeito de escribir ao mellor as coplas ou das melodías, pero non beber directamente, bueno, concretamente o Barre Vasoira así, son os 4 versos que temos, pero ningún outro aparece como no cancioneiro, por exemplo. Entonces, non sei, creouse simplemente porque era o momento no que estábamos, escoitando tamén todas as influencias, e confluíron aí, pois eso, pois coa electrónica, co pop, coa música clásica. Sí, totalmente, dende logo é o momento, foi o momento, non xa o pasamos. Tens razón que estamos entrando no outro momento. Pero, sí. Jolín, eu apostaba antes que falas dos festivais, que vale que estivo de moda, non? E por eso encheron os cartaces. Pero creo que sí que había a posibilidade este ano de asegurarse pois unha confianza nas artistas, nos e nas artistas galegos que falan en galego, na música en galego, inda que non beba da tradición. Totalmente. E tives todos os festivais e non hai
ninguén. O sea, é unha pasada. Non hai ninguén. De feito, creo que somos dos povos máis alleos a eso, non? Como que outros povos sempre fan esas fusións, sempre hai esa presenza. Non significa que vamos coller unha asociación e subila ao festival, que podería ser perfectamente. Están capacitados para facer espectáculos sublimes a xente das asociacións. Pero ter unha continuidade de decisión artística, porque senón, o sea, apoiar non é, boa, este ano sí, estás aquí. No, es que este ano está de moda e por eso te conviene, pero ano que ven, eu entendo o que supón a parte económica. Ti non podes igual levar a alguén que non te vaya a levar a absolutamente ninguén, pero creo que hai moitas posibilidades e que poderían telo feito. Sí, sí, totalmente. Totalmente. Creo que os festivais os pobres van levar moita brea nosa, porque pode ser. Entre o que arrancaba co tema da presenza femenina. Bueno, eso xa é o colmo, este ano. É o colmo. Si eu busquei cartéis vosos, que nunca o fixera onte, sabendo que íbamos reunirmonos aquí, e ao final é que é tremendo, porque topaba fillas de Casandra efectivamente no medio dunha chea de proxectos masculinos. Así é de facto. E min di que é un 8% a presenza femenina nos festivais. Pero que non me vale eso de que non hai, O sabes? sea, ti bichelo eso, vese de facto, represéntase. Como son esas bandas masculinas? Levan algunha muller ou son bandas puramente masculinas? Como pasa nos festivais? Como o biches ti? É que eu penso, o sea, dende o lugar onde vivimos nós, sí que é verdade que moitas veces incluso nós mesmas dubidamos de por que nos estaban chamando. Entonces eso es bastante duro, no sentido de, vale, eu fago unha música que que te cagas, por que non decirlo? Pero que ademais de eso, pues somos mulleres. Entonces, si de repente atopas un cartaz onde solamente estás ti, pensas, quizáis foi por poñer o tic e porque estamos de moda. Bueno, pero, sabes, como que a veces te cuestionas esto ou escoitas comentarios deste tipo ou como te tratan, o mellor, non? A diferencia que sí que noto con grupos de homes é como que o mellor neles non hai como cuestionamento. Claro. Ou se eles falan da súa técnica, por exemplo, pois non hai dúbidas. Pero nós, si somos amables, somos riquiñas e non temos razón, e te estou dicindo algo un pouco máis serio, eres unha borde. Entonces, sentirse así é un rollo, ou sentir que lle falan ao manager ou ao técnico de son, que son como os homes que temos na equipa, tocoulles, pero sí, entonces, pues bueno, eso es triste. Sí, dicíame Xiana da banda da Loba, algo parecido, como que hai o cupo de programación, non? Xa teñen o cupo cuberto, ok, xa está, non? Digamos como que as mulleres xa non importan moito máis alá. E outra cousa que me falaban Camaño Meixeiras nunha entrevista que nos fixeron é que elas eran Camaño Meixeiras e moita xente pensaba que eran homes, porque son os apelidos, non os nomes, non? E que entón que as programaban moi ben sen saber, e que elas querían que a súa música estuvera por riba, que incluso poñían os apelidos porque querían que a súa música estuvera por riba de ser mulleres. Pero unha pasada isto, vamos, surrealista. É terrible, non? Ter que asomarse a eso. E, bueno, e unha cousa moi importante que creo que, non sei se nos aconteceu igual incluso xuntas no mesmo cartaz, de que nos acumulen el domingo por la mañana, ¿no? Sí. Eso es como... É que eu creo que, e con Guadi, non sei, me quere sonarme isto, pero foi como... Non sei se era pola mañana, bueno, algo así, ou o mismo día en dous días no mismo horario, algo así, sóname. Sí, pois, jolín, sabes, que era como, a ver, señor, yo que sé, pues... Pero bueno, eu teño que decir que, por exemplo, no Revenidas, que ainda era de día, creo, había un poco aí de xente. Claro, si despois as consecuencias... Ese concerto, sí. Bueno, foi tremendo, foron concertos moi guais, e o meu concerto, recordo que foi o concerto onde había máis xente detrás e bailando de todo Revenidas, non? Como que... Bueno, sinto que ao final tamén deixas pegada e iso é bonito. Sí, sen dúbida. E que despois da igual onde te programen, efectivamente, a consecuencia de que a xente vai a estar a tope vai a ser a mesma, máis ou menos. Completamente. Pero bueno, permitirte certos horarios estaría genial. Completamente. Que futuro ten María Soa? Vai haber unha María Soa que me falabas antes ou non? Non o sabemos, non? Pois non o sei, o sea, sí, eu supoño que sí, e é algo que me apetece porque é unha música moi distinta a que eu teño plantexada. Tamén porque estou eu soa e coas armonías que fago con Sara e todo, pois non sei, cando estou soa, pois si se poden facer, pero é outro plantexamento moi distinto. Pero eu recordo que cando colaboramos no ciclo Bangal, que foi así un atraco a man armada, porque fixemos unha colaboración así rápida. Ya te digo. Sí, locura. Recordo que o que máis me impresionou foi o teu tratamento da parte vocal, gustoume un montón. Que fixemos ali nun baño. Metidas as tres nun baño.
Fixemos aí unha colaboración. Jo, pois que ilusión que me digas, estaba realmente nerviosa. Sí, teño que dicirte, porque bueno, entre que letra e todo. eran non os inicios, pero os case inicios. Sí, aí ese día estrenamos Tataraboa en acústico, para que te fagas unha idea. É certo. Que despois viñeron os... Me gustaba máis en acústico. Bueno, románticos. Sempre vai opinar. Pero sí, foi así. Sí, pois recordo eso, que para min foi moi gustoso, como ti dicíamos, no, pero foi a voz así, mellor, tal. E decía, e foi moi bonita, verdade que sí. Pois mira, que alegría, o sea, ter unha lembranza e despois que mude por outra visión, sí, me encanta. Foi moi chulo. Bueno, vamos a pasar a unha sección que traio aquí, que se chama Falando ao xeito, falando feminista. Para a cal quero convidar a Adriana Guede. Un aplauso para ela. Falando ao xeito. Unha conversa entre bambolinas. Bueno, benvida, Adriana. Moitas grazas. Que placer estar aquí. Que placer o meu escoitar esta conversa. Gustoume un montón, chulísima. Hoxe eu traio-vos nesta sección de Falando Xeito, Falando Feminista, en honra á formación musical de María como pianista, dúas mulleres que foron agochadas ao longo da historia principalmente polos homes da súa familia. Estas non son fillas María, son irmás. Vale? A primeira irmá da que imos falar é a irmá de Mozart, que imos deixar de chamala así, porque ela chamábase Mariana Mozart, e o alcume que tiña era Nanerl, así a coñecía todo o mundo. Ela, dende moi pequena, mostrou moitísima habilidade musical, era unha virtuosa do piano, de feito, acompañou ao seu irmán en xiras por Europa. Pero, cando chegou a idade adulta, non tivo o apoio que tiña Wolfgang Amadeus Mozart, e ela, que era unha virtuosa do clavecín ou do fortepiano, pois quedou moi relegada. Din dela que era case tan boa como a Mozart ou incluso mellor. Eu fagome esta reflexión, chicas. Se o que nos chega da historia é que era case tan boa ou mesmo mellor, non sería Nanerl unha crack? Responde a pregunta. Dilo. Responde a pregunta. No, o sea, non sería Nanerl moitísimo mellor que Mozart, tanto como instrumentista como compositora, porque moitas obras foron falsamente atribuídas ao seu irmán, sabémolo agora co tempo, e moitas outras foron perdidas, non están agochadas. Temos, eso sí, unha carta que lle manda Wolfgang dende Italia a súa irmá, admirando a súa capacidade compositiva e animándoa a compoñer máis. Supoño que serían uns ánimos un pouco tibios, porque a realidade é que pois a Nanerl non a coñece moitísima xente, por non dicir, eu penso que moi pouca, e Mozart é un dos grandes músicos clásicos coñecidos polo gran público. Aliado, bueno, Sí. De repente cambia a historia e Mozart é un aliado. Totalmente. Creo que o mellor non tería a oportunidade, non? Esta muller de ocupar ese lugar solo por o feito de ser muller, que triste, non? Totalmente, é xusto o que lle pasa a segunda chavala, a segunda muller da que imos falar, a la pava esa, a segunda pava, chavalita, ela é Fanny Mendelssohn, a irmá de Félix Mendelssohn. Ela compuxo máis de 450 obras, que pareceme unha burrada vos como artistas. 450. Tendo en conta que non era a súa principal ocupación, porque ela non podía dedicarse profesionalmente á música. Xa. O sea, eu imagino esta muller ca casa e cos fillos e ao mesmo tempo escribindo, non sei como, atopando no, claro, esa é a cousa que, o sea, as artistas nin se, o sea, non solamente é que estivera mal visto que foran mulleres como artistas, sino que despois, aínda que lles deixaran, tiñan outras 150 millones de cousas que facer. Entón, eu digo chego para que son nai que la risa de que se mantén, non, que non hai tanto avance igual. Non sei como, no, digo che que sendo nai, era que tería tropecientos fillos, eu teño unha nada máis, pero como faría esa muller? Solo lavando cueiros, que non había lavadora, para os cueiros, que eran a man. Ai, Dios. Pois ela, non sabemos como, pero o caso é que fixo, foi capaz de escribir todo isto. A primeira traba que se atopou foi o seu pai, que non lle permitiu adicarse á música. Animou moitísimo a Félix Mendelssohn, pero a ela dixolle que na nai de la China e que eso non ia ser para ela. E despois casou cun pintor que se chama Wilhelm Hensel, e aquí hai dúbidas na historia. Hai quen di que non apoiou nada e que ao final, cando Fanny xa estaba tristísima, imagino esta muller cunha depresión tremenda, claro, dixolle, mira, pois compón e publica, nena, porque se vas a estar aquí morrendo de pena. E hai outras fontes que din que non, que dende o principio. Eu chamádeme así un pouco, non sei, mala quizás,
penso que a primeira ten máis probabilidades de ser certa. Seguramente. Voto que sí, Voto que sí. Sí. Como último así dato que me parece moi curioso de Fanny é que a súa obra máis coñecida, que é Sonata de Pascua, escribiuna en 1828, pero nós non a coñecemos ata 1970, é dicir, máis dun século despois. Un montón, Que é moitísimo tempo. E sábese que é súa e non do seu irmán porque temos as correccións a man feitas por Fanny. Senón, que tería sido desta obra? Eso é o que eu penso, non? Tanto Fanny como Nanel, que dicíamos antes, teñen obras falsamente atribuídas aos seus irmáns, que pareceme como tremendo. Tremendo, completamente. Eu poñome na pel de agora que collan as túas cancións, María, e que poñan o nome claro. do teu irmán, ademais, ou do teu pai, ou do teu marido, bueno. Supoño que moi namorada. Ni sequera, porque vamos, no penso e digo, lo manda a tomar por saco. Hombre, claro. No, pero sí, é que é bastante increíble. O sea, imagino que tamén, o sea, entendendo o contexto, nin o pensarían, nin terían como sensación de pertenza desas cousas. Claro, seguramente que non pasaban por a idea. Claro, non sei que me dá máis bueno, pena. Esta estaba como moi deprimida, a pobre. Xa. E en esa época non había fármacos, para inocular aí. Non, dirían que era unha histérica, supoño, non? Eso absolutamente. Sería a literatura a súa vida. Moitas grazas por esta info. All right. Un aplauso para ela. Que andaba... Sí. A verdade é que eu personalmente non coñecía estes datos e quedome, bueno, a verdade é que non quedo abraiada porque non me sorprende realmente polo lugar que temos ocupado no longo da historia, pero realmente é impactante. A min doime un pouco o corazonciño escoitar estas cousas. E tal e como está pois a nosa historia actual, temos unha sensación como que a historia é que progresa, que o progreso é para adiante, pero isto é para adiante e para atrás, as guerras, o alzamento das ultradereitas actualmente. Estamos nun momento no que eu, persoalmente, vexo Afganistán, vexo todos estes lugares e vexo aquí o patriarcado que está implícito, non, en moitos lugares e realmente penso que e dame medo. Home, sí. Pero é que tamén canta máis loita hai pola nosa parte, moita máis resistencia hai pola súa. Entonces, o que sí que eu noto, por exemplo, como a parte docente, é que de repente pensas que hai cousas que están asumidas e en absoluto. O sea, máis todo o contrario, non? Entonces, fai que replantexar bastante. Sí. Dende logo. Sí, creo que ningunha loita feminista pode ser aminorada, non? Moitas veces digo, bueno, que eres feminista extrema, eres feminazi, digo, pero como podes non? Quero dicir, eres feminista radical, perdón, é o que di moita xente. E que cousa que loita non foi radical, e que non hai outra maneira que ser que non sexa radical, non vexo outra opción. Dicía Virginia Woolf que durante a maior parte da historia as mulleres foron anónimas, como estas mulleres que nos truxo Adriana, e vos fixestedes un traballo de traer, de unificar, como que fixestes unha irmandade aí en Acrópole de varias mulleres que non son anónimas, a verdade é que son coñecidas, pero creo que ninguén na música fixera algo así, non? Creo que é algo moi chulo que fillas de Cassandra Trouxo á xuventude. Eu creo que ese valor é maravilloso en vos. Está claro que non che vou preguntar si quedan cousas por facer, porque a charla é evidencia, non? Pero cara a onde imos? Que queda por explorar? Que podes ver ti, non? Porque eu sinto como esa nebulosa, pero aí ás veces apartas e ves algo. Non o sei, o sea, realmente creo que é o que atopamos nos sin sabelo, por exemplo, falando coas cancións como facemos, ou na mitoloxía, que sí que houve referentes que falaron de Lisístrata, de Antígona e demais, pero é atopar novos xeitos de expresar as cousas, porque realmente creo que os oídos están cansados e hai cousas que se vician. O feminismo, o sea, ti, cando fales con unha persoa e dices, pues, eu son, o sea, bueno, resulta obvio, no, pero son feministas, xa hai como un término
lles cansa. Entonces, bueno, una, me la suda que les canse, eso ya para empezar. Y dos, como eso, novas búsquedas de expresar todas as vivencias, porque hai moitísimas, e cada vez ir recoñecendo máis que todavía non se entenden como, pois eso, pois os micromachismos e máis historias. Pois ver de que xeito contalas e seguir contándoas, aínda que sexen repetitivas, para que cale de outro xeito. Crees que o facemos con orgullo? Ou crees que ainda levamos algún perfil baixo aí neso? Quero dicir, fora dos ambientes especificamente onde temos as espaldas así guardadiñas, como aquí na Morada, ou como en ambientes de amigas, ou crees que estamos facendo un discurso aberto? Porque a mí pásame personalmente que hai lugares nos que por prudencia ou por inteligencia moitas veces gárdome, pero outras veces atópome pois gardándome en espazos que realmente non tería por qué. Sí, sí. Bueno, pero, o sea, un concerto noso pode parecer un espazo seguro, pero despois está en primeira liña unha persoa que te dice si cambiaría el setlist, ou cosas así. O sea, unha persoa non, un home que te dice así, ou que, eu que sei, que acontecen cousas que te alucinan, e dices, incluso en nos espazos que eu considero que me van a comprender, non é así. Pero sí, e pensamos ao mellor que temos como toda a capacidade de en espazos públicos, por exemplo, pois poñer uns límites, pero precisamente outro día no tren biches que eu estaba prácticamente chorando porque non funca... Unha historia había unha rapaza que estaba mal e un señor que foi falar con ela e ela estaba moi agradecida porque estaba chorando moito. O sea, a verdade é que íbamos a irnos e eu fun despois... E adiantouse. Sí, e ela adiantouse. E despois el marchaba e ela marchaba e entonces chegaba co seu grupo de amigos que eu estaba ao lado e el lle decía a todos eles quen tivera 20 anos menos. E eu me entrou unha cousa de dicir, o sea, está a tipa moi mal, sabes? Está ela como agradecendo que estés falando con ela e ti solamente estás pensando que si tiveras 20 anos menos. O que pasa é que me bloqueé porque dixen, es que estaban todos moi borrachos e me daba realmente medo ir ali e dicir... Falámoslo, de feito, como que avalamos que era mellor non intervir neste caso porque non... Pero tería estado ben. Sí, pero eu creo que ao ser un tren... Claro, non ten escapatoria. Eso xa. Pero realmente sí que... Ou de botalo a él, non tiñamos máis. No, eu sentí un anaco de medo e facía moito que non o sentía. Sentí medo de dicir algo e non ser capaz de defenderme o suficiente cando os 8 que estaban con él me recriminasen que non era para tanto. Claro, sí, e despois falei con ela e o único que puiden é dicirlle faime o favor a min que non me coñeces de nada de non falar máis con ese tío. E así foi, así o fixo, pero... E eu levaba a miña filla en brazos no colo, miña filla de 9 meses, quero decir, e agora que o dice, é certo que quizáis estuvera soa cando ti me falache da impotencia que estabas sentindo. Porque realmente como que estabas como buscando, a ver... O xeito de ir claro, de buscar a excusa, ¿no? Para ir de novo. Eu polo menos, non por ti, sino pola situación sentinme interpelada, como que teño que ir, ¿no? E realmente o estar coa miña filla era inviable para mí, claro, ¿no? Nese momento. E a verdade é que moi forte, a verdade. Pero bueno, que acontece diariamente, e eu en riba dun escenario que parece que podo dicirlle calquera cousa, calquera persoa, siguen pasando estas cousas, entonces, bueno. Así que pregúntanche dinche do setlist. Sí, como que a elección das cancións non era mellor de outro xeito, e eu dije, es que non lo pensé, sabes? Realmente foi unha decisión tomada en ese momento. Eu creo que todo iso que ten moito que ver con algo do que se fala pouco na música, pero que está como un termo que está como moi de moda, que é este síndrome da impostora, que é esa sensación de como que non somos o suficientemente boas, que ou a sentimos ou non la fan sentir, como esta persoa, non? Ou de que en calquera momento alguén vai descubrir que non deberíamos estar aquí ou que non deberíamos saber desto ou opinar desto. Pero, de onde ven isto? É realmente algo que nos pasa a nós ou é o resultado dun sistema que nos fixo dudar de nós mesmas? Como se dá? É un síndrome realmente? Bueno, para entender isto mellor, quero darlle a benvida a Xulia Barros, coach especializada neste tema. Falando ao xeito. Unha conversa entre bambolinas. Hola, Xulia, benvida. Hola, moitas grazas. É unha pregunta moi complexa, sí. Pero vamos a empezar, se vos parece, por facer unha pequena definición do que é o síndrome da impostora. Veña. É seguro que moitas mulleres das que estamos aquí, das que están aquí, vanse sentir identificadas. Bueno, é un fenómeno que afecta a persoas
que a pesares de lograr éxitos e recoñecementos dubidan da súa propia competencia. Isto soa, non? Soanos. Moito, moito. Pensan que non merecen os seus logros e teñen medo a ser percibidas como un fraude. Bueno, precisamente desta idea é de onde ven a palabra o síndrome impostora. Este fenómeno, aínda que non está considerado como unha enfermedade, sí que é verdade que produce unha alteración na realidade da persona, é dicir, de como mira a realidade, pois está alterada. Entonces, obviamente non é unha enfermedade, pero sí que é unha cousa a estudiar, non? A estudar. Sí. Bueno, e temos 5 consellos para... Veña, consellos, para eso poder, gustanos moito, para poder acercarnos un pouquiño a este síndrome. Que en realidade debería chamarse fenómeno, máis que síndrome, pero bueno, para non meternos en demasiada materia, porque sería... Aplicamos, vamos. Sería complexo, bueno. Vamos a poñer fenómeno. Primeiro, a invitación a liberarse de ideas negativas e tóxicas de autoboicoteo, que aquí tamén nos sona moito a todas. En o público rínse por aí. Sí. O bo sería cambiar estas ideas negativas por outras máis positivas que nos fagan ben. É dicir, que temos que entrar neste traballo. As ideas están no pensamento, entonces, polo tanto, hai que cambiar a forma de pensar. Que descubrimento, non? Eso de que o pensamento ao final condiciona a nosa... Todo, absolutamente todo. Sí, entonces, hai que romper o patrón, e hai que romper o patrón de comportamento, ese patrón que nos leva tanto tempo facendo infeliz e que non nos deixa crecer, bueno, rompelo sin pensalo 2 veces, rompelo en 1000 cachos. Tes que ser o que queiras ser e non o que che dixeron que tiñas que ser. Veña, va a ver se o podemos conseguir. Aplausos, si podedes aplaudir, Parece unha frase sinxela, pero ten implícito toda a carga que temos. O segundo consello: rodéate de persoas vitaminas, falando antes de que tamén. Persoas con boa enerxía que che axuden a medrar. Hai unha cousa interesante tamén que por aí apuntastes antes, que se permaneces en ambientes onde a xente non recoñece o teu valor, reducirás a túa valía e o teu don o que eles poidan soportar. Sí, que terrible, non? O que os outros pensan de un, ao final, ou que sinalan, sí. Claro, e aquí aparece a parte difícil, que tamén falaba antes María, de ser bordes e todo isto, que moitas veces hai que poñer límites a estes, eu diría, vampiros, entre comillas, que negan as túas capacidades. Totalmente. Bueno, 3, traballando a túa confianza en ti mesma. E isto é moi interesante, que ti es o millor e o máis grande proxecto no que traballarás o resto da túa vida. Así que apúntate a traballar en ti mesma. Apúntome. No. E aquí anoto a parte do autocoñecemento e todo eso, que é tan importante para poder soportar moitas veces a carga de, en este caso, de ser artistas, pero bueno, a carga en xeral na vida. Recoñece o teu traballo como ben feito. Pasa moito de que non se recoñece este traballo ben feito. Responsabilízate dos teus bons resultados e celebros. Acepta os teus logros como un mérito propio e non como unha cuestión de sorte. Sí. Que en isto cae moito tamén este síndrome, non? A min pásame moito eso, Eu teño que dicir que nesa parte recoñezo os meus logros, pero como que hai unha periferia de logros pequenos que digo, non? Como cando che eloxian algunha cousa, digo, bueno, como que non lle das tanta importancia, non? Isto ten que ver con, por exemplo, que non se aceptan os halagos, os eloxios. Sí, os eloxios, sí. Bueno, aí ten que ver, aí aparece a falta sí, de... foi xusto o que me viu a min cando algún eloxio non... Sí. Vale. Quinto, son 6, quedanos o 5 e o número 6, estamos terminando. Veña. Pero bueno, date permiso para ser quen queiras ser e para facer o que queiras facer. Entón eu aquí anotei unha serie de afirmacións que Queres que as digamos entre todas? A ver, mira, son moi interesantes. Eu anotei estas, pero bueno, cada persoa ten que facer as súas para que estén a súa medida. Pero, por exemplo, con respecto a este síndrome, púxeme: doume permiso
de facerme cargo de min mesma, dos meus acertos e dos meus erros. Doume permiso. É broma. Doume permiso para ser feliz co que fago. É dicir, non estar plantexándose si sempre o podo facer millor, non? Ben. Doume permiso para medrar sin límites. Non temos límites. As mulleres somos ilimitadas. Aí están as fillas medrando sen límites. Bueno, e así, etcétera. As afirmacións que fagan falta para poder salir desta pedra que é estar metida No síndrome da impostora. No síndrome da impostora. Sí, certo. Bueno, e o sexto e último, que xa terminamos, que goza do camiño, pero por favor, paso ben. Pase o que pase, disfruta, estamos aquí de paso, ti tes o poder, non tes límites, todo o que precisas xa está en ti. E, sobre todo, non teñas medo do éxito, que isto tamén é moi importante. O medo que se ten ao éxito. Moitas... É como profundo eso, non? Porque parece un titular, pero é como profundo. Temos medo ao éxito realmente? É posible que estea pasando, non? Desde un punto de vista... Bueno, perdoa que me estou metendo aí en jardín, pero... Perfecto, maravilloso. Pero desde un punto de vista terapéutico, é posible que ás veces teñamos medo ao éxito. É posible que ás veces non... Bueno, que poñamos pedras pequenas no noso camiño sen querer, non? Ou que non confiemos de todo, bueno, hai unha chicha aí da que tirar, espectacular. Bueno, hai moitísimos proxectos que cando están a punto de triunfar, as persoas ríndense, exactamente. O rendirse cando estás a... Eu penso que ten moito que ver con algo que comentabades vos antes, cando falabades da formación de fillas de Casandra, de encontrar unha muller, do que, claro, un home di, sí, eu fago tal, e recordo este meme que hai agora de se lle dis a un home que é capaz de aterrizar un avión. Diría que sí, sabedes esta historia? No. Vale, pois fíxose moi famoso en internet, como que viralizouse esta pregunta. Entón, a xente preguntáballe a homes da súa contorna, ti veste capaz de aterrizar un avión en caso de necesidade? E a resposta mayoritaria é un sí. Entón é como, claro, estamos falando de como nos custa, e vos como artistas, chegar a eses lugares, manter a vosa propia voz, enfrontarvos a unha industria eminentemente masculina, pero que o que temos ao lado son persoas que pensan que poderían aterrizar, o sea, cun avión, que como tío, por favor. O sea, igual hai xente que se pasa da outra banda, non, Xulia? Eles sí que están fora da realidade. Eses non teñen o contrario, o síndrome da impostora. Sí, o contrario. Bueno, para terminar cunha frase de alento, diría que o que máis necesitas no mundo é o que ti viñeches a darlle. Que bonito, a verdad. E termina con Clarisa Picolen, a que escribiu Mulleres que corren con lobos, que decía: si tomamos e soltamos como respiramos, non podemos equivocarnos. Entonces, a cousa de soltar. Vamos a soltar todo que non nos sirve xa. Gracias, Xulia. Bueno, falando de soltar... As artistas tocanos soltar moitas veces porque se algo vivimos é sometidas a cambios continuos, a... Bueno, creo que ti estás no momento de soltar algo para coller algo novo. Como está esta situación? Creo que Fillas de Casandra trae algo novo. Trae, ¿no? Xa está feito, de feito. Bueno. Eu todavía. É como... Como levas este momento? Está a piques de sair o seu novo traballo. E este petit comité, non contedes nada, non me gravar co móvil ni nada. Non facer tweets ni nada de eso. Bueno, o sea, que conste que, claro, vimos falando de este fenómeno, dixeches que chamemos dende agora, non? Sí. Fenómeno. E ás veces entre nós nos pasa un pouco o contrario e nos dá un pouco de medo porque, sí, o sea, entranos como todas as dúbidas de ter feito un traballo e dicir, e agora que pasa co seguinte, non? Claro. Porque ao primeiro fixemos sin pretensión ninguna porque ninguén sabía quen éramos. Sí, claro. Pero en cambio nos retroalimentamos en plan, Dios, está increíble. E despois, pois igual levas unha bofetada, pero estamos tan emocionadas como dicindo, vou a cantar así deste xeito porque me apetece e xa está, sin pensar como no que van a dicir despois. E conseguimos facer eso que nos parecía o máis difícil deste proxecto. Que ben. Que era facelo sin pensar, pois eso, no que iba a acontecer. E fala un pouco... De repente me desabrocho isto, tranquilo. Non me vine tan arriba. Estás entregando ao novo traballo total. Pero este traballo fala un pouco do tempo e concretamente, que se queredes me poño, Se queredes estamos striptease. Estamos aquí en un espazo seguro.
Pero, e fala do tempo, concretamente ahora este que pues, vai a sair xa mesmo, ou xa, non sei, en nuestros yos del futuro que está pasando. Porque pero, xa sabes que isto é un xenuino directo. Claramente. E fala do tempo da industria musical de apretarte un pouco e dicir, pois tes que sacar outra vez música, tes que facer máis cousas, ademais tes que facelo con un show increíble e tes que facelo con unha aposta audiovisual tamén forte que va un pouco máis aló das decisións persoais de decir quero facelo ou non. Entón estamos sumerxidas agora neso e desexosas de que salga. Que ben, que bonito, que bonito. De gritar aí ao Ese ceos. momento a mí pareceme tan valioso no momento que tes a peza. Es que es un secreto, es un secreto. E tes moitas ganas de que a xente escoite, queres saber que lle vai parecer a xente, pero tamén está en un lugar que é tan valioso que é o lugar da recente creación vosa. E aí, claro, xa escoitaría algunha persoa amiga e cercana. Sí, o sea, estoy a 3 segundos de poñerla aquí. Porque no, pero sí, o sea, é que estoy emocionada. O sea, sí que é verdade que o último proceso este de que as teño eu, pero non están como nas perdón que non te estou mirando, que estás aquí, nas plataformas e demais, pois eu estou tamén desexosa de que estén ali, porque significa que xa non poden ter cambios, porque agora dudo, que, o sea, teño os oídos críticos e estou desexando xa lanzalas para todos. Que vicio, non? O de un momento de escoitar o que xa fixeches e aínda... Es como es que esa palabra, non sé, Sara que es como super fan, no, o sea, ela baba bastante e eu tamén, pero sempre es como escoitas unha baba entre esta palabra e esta palabra. E despois escoitas, por ejemplo, vou dicir isto para que escoites despois, la canción de Jueves de La Oreja de Van Gogh es asquerosa, está chea de babas. En plan, María fala de... Claro, cuando vas, si fuera más guapa, así, ¿sabes? Y realmente unha preocupación nosa como en la que te encierras no último momento de crear as cancións e despois dices, pero tía, que estás producindo, claro, xa estás abrindo un melón para todo o mundo para que escoite isto que só escoitamos nós. R, efectivamente. Ai, Dios mío. Bueno, é duro ese traballo tamén noso de previa, de manter a fe, eso de non caer neste síndrome da impostora que dicía Xulia. Bueno, eu sinto que estades nun momento bonito, pero sí, comparto ese momento de autoexixencia, de todas as posibilidades, de... Bueno, creo que é algo que non se ve tan de fora, ¿no? Pero que é algo que padecemos. E despois outra cousa que creo que padecemos é o multitasking máis alá do momento no que esteas. Aquí estamos falando de dúas persoas que estamos, unha, como a min, na independencia total e vos estades, bueno, traballades con manager, tendes as vosas cousas, pero tampouco estades a toma de decisións vosa, claro. E entón temos que decidir unha chea de cousas das que probablemente non somos profesionais. Que o facemos con todas as ganas e con toda, o sea, con claridade, non? Non nos entra moito o síndrome da impostora, pero por supervivencia hai que facelo, e a industria musical en Galicia conflúe neso case toda, non? E creo que aí hai un punto tamén de exploración que a mí pareceme moi divertido, que ao final é, bueno, vamos facer o videoclip, vai no dirixir non sei quen, pero eu quero que saia isto. Claro, non me digas que eso non é divertidísimo. Sí, eso é divertidísimo. O que pasa que, claro, agora xusto, claro, estamos como entre el presente y el pasado, porque agora estes días van pasar cousas, claro, e gravamos algo. Un videoclip que xa se grabou, pero ainda non se grabou, claro, pero está grabado. Está como en el limbo atemporal. Eu podo defender unha cousa e en 3 segundos defender a contraria a muerte, sabes? Claro, se o director de fotografía ou directora de fotografía diche claro, unha cuestión técnica, pues sí, xa está. Entonces, bueno, pero hai que saber moverse aí, pero claro, que divertido, porque vas a poñer en algo... O sea, algo que podas ver que está na túa mente. O que pasa é que canta máis xente, máis mentes que pensan distinto. O sea, o imaginario é infinito. Entonces, de repente, esta foi que outro día, de repente falamos, estamos como nunha mesa, bueno, igual xa o biche desde agora, que xa estará como... e estamos sentadas como facendo unha acción. E entonces, de repente, xa, despois de moito tempo falando, dixemos, ti de que lado estás? E claro, non estábamos pensando que a outras estábamos do mesmo lado as dúas, entonces claro, corregir todas esas imaginacións e poñelas en verbas é moi difícil. Que guai, que divertido. Sí. Pero despois sí que é certo, non sei se che pasa que cando xa está plasmado o videoclip ou a imaxe, como que remota de tomar forma eso, non? Total. Como que hai cousas que incluso ti non visualizas
e cando están feitas como que tes aí o mellor é outra cousa diferente o que sucede, ¿no? Sí, sen duda. Hai que estar abertas a eso, claro. É moi divertido. Jo, bueno, que prazer, vamos a ir despedíndonos, non quero marchar nunca de aquí. Que guai. Bueno, eu quería pechar falando un pouco do autocuidado, de non perder a propia voz, de eso, recollo eso que dicía Xulia, de estar con persoas, rodeada de persoas que realmente te aporten. Foi un placer estar con vos aquí e creo que a min personalmente este Falando ao Xeito apórtame un montón e estou moi feliz de que sexa contigo, de que sexa na túa cidade, de que sexa aquí en Vigo e na Morada. Grazas a Morada por abrirnos as portas de novo e quero que nos deixes algunhas cousiñas algunhas recomendacións para rematar. Veña. Quero que me deixes un libro, unha recomendación de un libro. Veña, que o traigo aquí apuntado. Veña. Porque eu non o linto a Dario. Porque outro día Sara mercou un libro para unha nena. E entonces, pois falamos desto porque me parecía bastante difícil plasmar nun libro algo sin adoctrinar. Claro. Entonces, pois estivemos falando un pouco de que iba este libro e non sei, ela o que me contou pareceume genial como para ter pois os datos suficientemente ambiguos, non é a palabra, obxectivos, sí, para poder introducirse nese mundo fantástico e maravilloso que é el feminismo. Entón chamase Manual para superfeministas de, ahora vou dicir mal, non sei se é Miriam Malle. Entonces, pues bueno, quería recomendalo porque pareceume super chulo e pois aí que vou marcar para a miña sobrina e pois xa nos que podemos ter como a capacidade de búsqueda me parecía interesante recomendar algo para aqueles que non a teñan, aqueles importante que son os nenos e as nenas. Sí, lerei yo a miña filla. Genial. Vale, déixanos unha canción. Unha canción, pois mira, estou agora cunha canción en bucle que se chama Que pasen cosas, de Silvia Pérez Cruz. Sí. Qué bonito. Qué preciosa. Y recoméndanos un artista que te gustaría que estea neste podcast no futuro. Nomina. Dios, é que se non me estiveras ti te diría a ti que o sepas. Sí. E vou aproveitar este paréntesis para dicir que, bueno, xa o sabes porque xa te expresei, pero que en numerosas ocasiones pois nomeite a ti como referente de unha persoa pois que vai pa diante, que dice as cousas claras e da que aprender e que sepas que pa fillas pois eres moi importante. Oh, que bonito, gracias. Sempre que me dices eso, pois é moi emocionante porque era no Bangal precisamente que íamos ali foi como, menúa tía. Pois aí hai que ir, sabes? Aí hai que ir. Que ben, María, e que gracias. así que gracias bueno, polo convite. Sérveme moitísimo isto. Que como guai. que recordo cando, como me dixeche varias veces, cando teño así momentos o mellor máis baixos, recordo eso que me pues dixeches, sí. así que pues gracias. sin duda, ahora somos amigas y todavía mellor. E cal era a pregunta? Un par de persoas para que veñan aquí. Veña, sumo dúas persoas que nomines para que convidemos. Alguén que che gustaría que converse en Falando ao Xeito no futuro. Vale. Unha proposta poden ser dúas, as mulleres poden xuntas. Poden ser xuntas, separadas, de vale. Dous proxectos, de un, de... Porque a verdade que pensando agora, porque isto non me preparei. Claro, porque non che contei a propósito. Entonces, o sea, que as primeiras que se me viron á cabeza son Marta e Aldara de Deninjures, porque me interesaría moitísimo escoitalas e saber que pasa se estás con outros 5 tíos nun grupo. Están confirmadas, María. Así, hostia, genial. Pues que te cagas. E quen máis? Pois non o sei. Pois non sei. Es que hai como es que sí. Elas dúas, o sea, pues Catuxa, por exemplo, que comparte contigo tamén ese universo de sí, do outro lado do charco. Pois veña, quedámonos con e que haber as diferencias con Aldara e con Marta de Deninjures e con Catuxa Salón. Esa es. Bueno, pois moitas grazas, moitas María. Moitas grazas a ti e a todas por estar aquí, escoitarnos grazas, con vos Julia. oídos. Grazas, Adriana. Grazas. Un aplauso, sí. Bueno, gracias por compartir connosco este espazo tan inspirador. Quero dar un agradecemento especial a Xeitosa Producións, ao noso equipo que está aquí facendo que isto funcione e que estea toda a parte técnica, e a Morada de novo por cedernos este espazo, e vémonos na próxima edición de Falando ao Xeito, conversas entre bambalinas. Un placer.